Manual de auxilio. Dúas formas hai de afrontala, por riba ou por baixo, as dúas saídas exactamente válidas e inúteis cando ela se presenta, tan espléndida como violenta. Poderán ficar inmóveis, co corazón apretado como os nenos posuídos polo terror durante a noite fechada, transparente e lúcida como un espello, ou abandonarse a euforia para berrar máis ca ela, saír á rúa e camiñar toda a noite tentando afrouxar o corazón. El manterase igual de apretado que se xaceran na cama, salgados en suor e aferrados a algún amuleto buscando consolo. Tanto ten a opción elixida. O resultado é o mesmo saindo á rúa e rindo con exaxero ou fundidos no silencio do leito. Mais só, pechados na casa, envoltos nas abas que ela tornará de cristal, volverán á terra primixenia. A morte non. A morte non. A morte, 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 a morte. Claro que ven, abo vello. Ti advertítelo sentado á mesa da cociña. O chan de pedra era frío como a cama nas noites que venta. Mañá virá. E onte ou hoxe, a caída da tarde. Pensan resignados como afrontar a noite da mañá, sob a chama ou a cinza. Ven o mal, ven o mal, dicía o músico chegada a mesma hora que hoxe a min me atormenta, mentras seguía marcando o ritmo da partitura cos dedos xeados, 5 petiños riba da mesa.